A través do traballo de Antonio Rivas Pol, pódese facer unha viaxe pola provincia de Lugo e outras localidades galegas como Betanzos ou Ferrol. O pontenovés amosará 35 das súas acuarelas na sala de exposicións do Pazo de San Marcos, baixo o título de Acuarelas da miña proximidade. Porque en realidad son dos lugares prácticamente donde, bueno, por donde ando ben, na miña vida profesional, na zona de donde son, de Lugo, que de donde estudié, etc. Ah, o que se chama a atención cando andas por aí máis ou menos viaxando. O pintor só precisa unha fotografía para dar forma ao seu traballo. Ás veces recréase e engade ou borra elementos da paisaxe. Outras, por contra, é fiel ao que viron os seus ollos. Durante anos foi profesor, pero a pintura nunca a deixou de lado. Para mí a pintura é un hobby, é unha válvula de escape. Sínteste cando faz algo e realmente te encontras satisfeito do que faz, pois é como si, non sei, te sentises realizado. Dende a Diputación animan aos lucenses a chegarse á exposición dun autor local, unha aposta por converter o arte nun atractivo para a poboación a través de artistas recoñecidos e outros locais. Desde esta Diputación, desde o Departamento de Cultura, estamos a colaborar pois, con prácticamente todos os meses hai algunha exposición, sea aquí, sea na Capela de Santa María, e seguiremos pois, a traballar un pouco con ese afán de que a cultura sexa algo reconocido na provincia, non? A mostra poderase visitar até o 20 de novembro de forma totalmente gratuita de luns a venres de 10:30 a 2 e de 4:30 a 8:30, sábados de 10:30 a 2 e de 4:30 a 8 e domingos e festivos únicamente en horario matinal de 11 a 2. Unha exposición coa que visitar as paisaxes galegas dende os ollos de Antonio Rivas Pol.